benvidos a este programa especial de Entroido de Canal Rías Baixas. Neste espazo faremos un percorrido polos distintos entroidos de todos os concellos da contorna, en Pollo, Meis, Ribeira e moitos máis que lles iremos desvelando ao longo deste programa. Tomen asento, póñanse cómodos e que comece o entroido. Comenzamos este especial no Entroido de Pollo, donde multitudes de comparsas, charangas e grupos desfilan ao son da música, mentras centos de veciños se agrupan para disfrutar deste espectáculo de música e cor. Caeuchos sacho. Caeume caminar de levar con el polo lombo. Oye, que foches aos grelos? Os grelos é máis o que caiga. Non te está grabando, hombre. Ah, non. A ver, vos de que vindes? Porque ti o pul ese non hai maneira que se apague, eh? O poroto do Fidel Castro. Do xo Fidel Brando por aí tamén? Cando vi a última vez, non sei, o mellor resuccionou a todo. Foi cando vi a vez anterior con Fraga, Está ben. A ver, Maruja, contanos, vamos andando. aquí un pouco, nós vamos todos dos antigos, dos oficios antigos de antes, claro, porque agora a xente xove non sabe facer estas cousas, ni andar con legón, ni plantar as verduras. Mira as rapazas como lle aprendo eu. Vinde pa cá, veña, A ver, aí as veña, vamos a facer o rego de verdura, veña. Pasadme pa cá, poñede pa ben, Poñede aí a verdura ao liño, Poñede a verdura ben. A ver, aí, veña, plantade teñen as raíz para uns arriba. pa un lado, outros pa outro, xa están medio mortas as pobres. Isto non hai maneira, as novas xeracións non hai maneira. Nada, non hai maneira con elas, non hai maneira. Si, perdémolo xabón polo medio do camiño. Como perdes o xabón? Non tá. E agora como lle vas quitar? Aí as raspas, Xa verá que co cepillo frutar. Sí. E deixadelas ben limpas ou non? Bueno, depende, como cuidamos. Pero había aí unha que puxo o sostén ao revés. Ven pa cá ti, que te vin co sostén ao revés. A ver, ti non sabes que o lazo vai pa diante? Sí, pero con estas gafas de cudo botella non ves un carallo. Pois hai que ir a operar a vista. Un pouco, sí, a verdade que sí. Cataratas. Pero agora está do dereito, A verdad? túa talla. Sí, bueno, máis ou menos. Están me lavando a miña roupa. Ai, como frotas, carajo. Hai que frutar, hai que Frota aí. Manolo, como van as castañas? Aquí vas cantiño, carajo. Aquí, home, se queres comer algunhas cartas... Pero que hai machenas moito, mira. No, pero algunhas tamén que... Están ben. Pero, chegarán ao final do camiño ou non? Sí, home, chegan, non chegar. Oye, aquí vas de maravilla, Home, claro, caloriño, verdad? Esto de levar un disfraz con calefacción é a hostia. Isto é bonito, tía, verdad. Iso é un clásico de Galicia, amigo. Sí, non? Aquí tes un cartuchito, e aquí... Las castañitas Xa adentro, está, que che queden para o resto. Onde vas ti coas piricas todas? Olha, a feira, vos vendo. Como? A feira, vos vendo. A feira, por cantas levas? A ver. Todos. Unha, dúas, tres, catro... A ver, canto valen, canto costan? Porque se non sabemos canto costan, na casa non poden comprar. Claro, depende. O 60, 70, 80, depende. Ai, depende o que den. Claro, Ao final vame enrollar aquí, xa verás. Mas levades un burro tamén. está ben. Como non vas montado no burro? Porque non é montado. E logo? Non sei. Este é bo, pórtase ben. Porta. Sí. Porta mellor que a ti. Pórtase mellor que a min, seguro. Ti que? Ti que dis? Dinos algo. Non nos fala o burro Non este. fala nada. Presentar para o Concello. Vais a presentar quen? Este... No, o do lado.
que non levades, Asociación Armadiña, con barro. e non levades moitos trastazos aí? Nada, vamos de maravilla, fixémolo rapidísimo. Estámoslo pasando pipa. E vos, Moi ben. vos que tal? Como levades o desfile? Muy bien. Si de momento ainda non está a descanso, non? No. Ben. E aquí que? Aquí non hai can suba aquí a que lle den co balón. A ver, demostrádeme como vai isto. Vamos alá. Non caen estes, Non caen, no, son duros como cañóns os nosos rapaces. Desde logo. Son como cañóns, tío, mira. Dalle aí outro. Para que sí. Vamos. Ven. Vamos ahí. ¡Prueba superada! ¿Qué tal, don Pavo Real? Bien, un Pavo real, un ¿no? ciervo real. Hay ciervo real. Ciervo real, soy una mezcla de ambas. O sea, que entre ciervo e pavo real. A medio camino. E quen foi aquí o pai e quen a nai? Como saiu este espécimen? Pues esto fue a partir de la idea de nuestro grupo de Entroido. Así que un poco entre todos, así que todos fuimos un poco padres y madres. Caeu nun pozo. Dende logo este Luigi, pero que clase de fontaneiro é? Un mango. Se suicidó. Que tal os estades a pasar aquí nun Entroido de Pollo? Bien, muy bien. Sí. Tiñedes que estar aí no desfile? ¿Eh? Tiñedes que estar aí no desfile ou non? Nada, no hace falta. No tiene bigote. Le pica. Claro. Oi, este Mario é así un pouco de pega. Directora, ¿qué tal se portan estas películas? Bien. Bien. Sí, sin problema.
problema, sin problema. Vexote elegante, oxe, viñaches elegante o entroido de pollo. Bien vestidita. Con la ropa de los domingos. Vexote. Oye, ¿cómo le vas a ir así como esta cosa? Bien. Sin problema. Yo no sé las mujeres de que se quejan. ¿Verdad? Que hay xense de vicio, todo. Ahí está. Que vivo entroido, ¿verdad? Sí, señor, que vivo en Troido. Fala Faladerme vos ya. dos centolos. Sí. Coñecedlos, onde veñen? Sí, veñen de Campelo. Non serán veciños. No, eu non os conozco de nada. Non os coñeces de nada? Nada, de nada. Pero é unha das comparsas que máis che gustan ou non? Sí, gústame, ¿Sí? sí. Bueno, que tal? Que vos parece o entroido de pollo? Moi ben, moi bonito, está moi ben. A ver se aguanta así o tempo. Sí, malo será, que agora xa queda pouco xa para chegar á seca. Sí, xa está, xa remata. Claro, que ben queremos te ver a ti aí desfilando. Vale, de acordo. Sí ou non? Sí. Ti veste cun vestido deses aí 4 kilómetros andando? O que faga falta. Bueno, a ver, centolos. Sí, centolos. Centolos ou centolas, porque aquí a comparsa está Pouco de todo. moita muller, non? Pouco de todo. Home, que mellor que mulleres. Digo eu. Ai. Bueno, como se leva isto de facer? Canto tempo levamos andando? Xa levamos unha horiña. Pois salimos sobre as 5. Non sei que hora é, pero salimos sobre as 5. E bueno, levas un pouco afatigado. Porque aparte levades zapatos así con un pouco de tacón. Un pouco de tacón, con brillantina, falda con vuelo. Vamos vestido veneciano, que non é normal, pois a cara tan pintada e todo. Pero bueno, lévase ben. Con moito ritmo, por o que vexo. Home, é o carnaval, hai que vivilo. Se non se vive o carnaval, malo. Bueno, de onde ven a vosa comparsa? De Campelo, é de aquí de Pollo, é de Campelo, onde salimos. E bueno, estamos na casa, como quen di. Frío non temos, mira como vamos, frío non temos. Os maiores sempre. Que non disfruta máis, os papás ou vos? Nos temos. Vos? A ver, estades así medio disfrazados, medio. Vides moi abrigados porque vai frío, non? Sí, que estamos mojados. Ah, estades mollados. Había que estar aí desfilando, non? Ou non? Oye, nosotros nos desfilamos. ¡No! E ti de que vas pintado? De que vas pintado? De perro. Levas uns bigotes. Pero soy un perro. Ai, eres un perro. Moi ben. E dendo o entroido de pollo xa nos toca despedirnos, pero que non se mova ninguén porque vos deixamos cunhas imaxes do entroido de Meis. O nosso samba vai passar.
bailar contigo, nena, pero yo no puedo. Yo no puedo, me dice yo no quiero. No sé cómo no lo entiendo porque está demasiado si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa, conmigo ella no quiere bailar. Piqui, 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 conmigo ella no quiere bailar. Ella me gusta pero nunca me hace caso. Ella me mira como si fuera un payaso. Yo que le intenté a mí no tiene caso. Dime qué pasó cuando tu rechazo. Como tú ya no hay. Sé que tiene novio pero no la veo. Y es que se complica cada vez que la veo. Suena la música, lo que yo quiero.
Pasa por ser un dos entroidos máis tradicionais na comarca do Barbanza. Estamos en Ribeira, que hoxe martes celebra o seu día grande co Festival de Murgas e Comparsas. Nós, todo o que aconteza nesta xornada imos contar aquí, en Canal Rías Baixas. Non nos deixen. Somos da comparsa Asociación Amencer. Este ano vamos de xizios. Como estades vendo a participación este ano? Bueno, podía haber máis participación da que hai, lóxicamente. Está indo a menos. A xente desanímase. E non sabemos o porqué. Pero nós aquí estamos. Bueno, pero o entroido aquí en Ribeira creo que é de tradición todos os anos. A ver, nós pola nosa parte e varias asociacións clavadas como chantóns aquí todos os anos. Se gane ou se perda, aquí hai que participar, senón o carnaval acabas. E que é o que tendes preparado para hoxe? Podedes nos dar así? De momento vamos a actuar ahora, vamos a cantar. A nosa murga. E daí dará a nosa puntuación, premios, primeiro, segundo ou terceiro. Ou ningún! Como votamos moito contra o goberno, a cousa, entendes? O importante é participar. As murgas son para criticar. A función da murga é criticar sempre no entroido. A quen sea. O caso é criticar. Esa é a función da murga. É que a ninguén lle pareza mal. Parece o entroido. Aí está, parece o entroido, non hai máis. Pa pasalo ben. Nós somos de veciños de Carreira. Bueno, sois uns incondicionais desde da festa do entroido. Sí, levamos uns anos participando. Bueno, contádenos, que tedes preparado para hoxe? Janar. Janar. Pasalo ben, pasalo ben. Sobre todo, que creo que vides caracterizados dun persoaxe que está bastante de actualidade. De moda, de actualidade, sí. A ver, contad, adiantadenos algo. No. Top secret. A actuación non dicimos nada. Non vai a ser que non nos deixen entrar, xa, se adiantamos algo. Pero plantamos un muro aí. Que pasa que Carreira, como casi sempre gana, deixanos de último para que nos olvidemos hasta da letra. Xa non, quedamos de últimos aquí sin aquelar, e xa nos poñen atrás, a organización. Porque parece ser que sodes moi críticos. Ten que haber algo de... Tienes papeles. Tienes papeles deste feito. Non, cosas, sabes? Oi, vámonos a levar moi mal. A nós Ainda non chegou o muro aquí, daqui a un pouco vai a chegar o muro. Corre! Viva o entroido de Carreira! Ribeira! Carreira! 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 E de que ves disfrazado hoxe? A ver, para que a xente sepa. De ninja. De ninja. É o primeiro día que te disfrazas este ano ou xa te disfrazaches máis veces? Ya me disfrazé. Máis días, non? Tamén foches de ninja os outros días ou cambiaches de disfraz? A ver. De ninja. De ninja. Porque o de ninja é o que máis che gusta, non? Sí. Alfaya. Bueno, que tedes preparado para hoxe? Porque me din que a vosa comparsa é unha das favoritas. Hombre, claro, estivemos preparando un baile precioso. Un baile. E bueno, como vedes a participación? Hai nivel este ano? Sí, porque aparte de concursar a xente de aquí tamén veñen de fora. Este ano creo que viñeron de Porto do Son. Sí. E cantos sodes na vosa comparsa? Na nosa comparsa somos 14. Este ano vides, a ver, para a xente que estea vendo desde a casa o programa, eu creo que é fácil de conocer, ¿no? Soldados maiorets. Viva Alfaya! Somos de Alfaya, los piratas más molones de Ribeira. Solo cantamos, que lo pasamos, con nuestro baile a nuestros papis alegramos. Mi má, pero que ritmo levades? Eu creo que vos eredes as gañadoras, non? Sí. Sí. O xurado cree que a vosa actuación vai na valorar? Que sí.
achegámonos agora a Vila García de Arousa, donde o seu tradicional desfile de Entroido percorre as rúas do centro maravillando ao público asistente. Que tal, como estamos por aí? Moi ben, moi ben. A ver, a familia dos peixes aquí, non? Os nemos. Somos nemos. A ver, pero cantos nemos hai aquí? Hai o papá, mamá e os dous pequenos. Sí, os dous pequenos. A ver, como se vos ocorreu este disfraz? Conta. Pois vímolo e dixemos que era moi bonito. Este para nós, non? Este para nós. Ou foi a muller que decideu? A ver. Pois ti, verdad? La vi para él, me gustó y digo, pues todos igual. Para todos igual, non? Pero non só están os nemos, porque veu o veciño tamén que viñeron de polos. De polos. El pollito pío. Vos sodes tres, ganamos aquí os veciños, non? No pasa nada, está compartido. La tía de Lola. Ela ven sola. La tía de Lola. Aí é a tía. O sea, que sodes unha familia ben trouleira. Bastante. Onde vides? Sodes daqui de Vila García? Ya Juan. De Vilajuan, bueno, aquí ao ladiño. Bueno, a pesar do tempo que parece que está aguantando, como se disfruta o Entroido aquí? Bastante bien. Bastante ben. Me poña seria ahora, No, bien, bien, bien. Disfruta máis, os pequenos ou os maiores? Pequenos. Eu creo que o maior, Pequenos. Vai con nariz naranja tú. Hombre, pico. Hay que tener el pico naranja. Venga, familia. Chao. Gracias. No Piñeiriño somos todos animadísimos, como vedes. Este ano todo da natureza, Vemos moito loro por aí, moitos árboles. Periquiños, flores, árboles, sardiñeiros, bolboretas, temos de todo, de todo. Carai, Piñeiriño naturalmente. E todo o camiño así facendo coreografía cantando. Pois sí, somos, xa se digo, festeiros. Como ten que ser, no Entroido, que é mellor que pasalo ben, non? Por suposto, para eso estaba Entroido, para animarnos, para... Bueno, pasalo ben. A ver, que pasa aí, que pasa aí? Como daros, que pasa? Neno, echaba fuego, Villa García. Echa fuego por todos los lados. Onde está o disfraz? O disfraz? Aquí, quité a punto. E que vas? De expresidiario? Palomita. Aquí ainda veñen disfrazados. Claro, que bien disfrazados. Estas son de fuera, son de fuera. Estas son de fuera. Son de fuera. Vienen a comer aquí. A pasalo ben ou non? O menor, como ten Villa García, o mellor. Bueno, Entroido que tal? De momento ven o tempiño como está, hai que aproveitar un par de horas. Jodeuse todo xa. Pero bueno, dará tempo de acabar o desfile, non? Sí, espero que sí, a ver si lle animan un pouquiño, si non, patadas a todos e rápido. Ti pasa o ben tamén. Sempre, hai que disfrutar no Entroido. Así me gusta. Que viva o Entroido! Que viva! Vaya coreografía guapa que tes, É que sí. Oli, non te me cansas con este desfile aí de darlle? No, non me canso, como vou cansar? Eso é de que comes moitas ameixas, non? Sí, de Carril. La festa da ameixa de Carril, aquí a temos, por si alguén non se 19 recorda. e 20 de agosto este ano, xa aproveitando. Promocioname. Vemos que aparte da festa da ameixa, aquí disfrutadlo, vamos, ao grande. A tope. Además temos que aproveitar que ao final saliu o sol. Que ninguén contaba co sol, pero os ovos a Santa Clara resultaron. Puxaste moitas dúcias ou non? 3 dúcias. Bueno, eso é para que sepamos o que hai que poñerlle para que saia este tempo tan estupendo que temos hoxe. Sí, efectivamente. Vedes que hai moito colorido, e ti de que me sendo? Eu do raposo, porque son o zorro gallego, entonces o raposo.
che fará falta ir ao dentista? No, de momento no. Oye, con estes dentes tan longos, os rapaces non vos teñen medo. No. No? Vexo que llevas dando a man a todos por aí, pero algún... Alguno caerá para la cena. Algún cairá para a cea, non? A ver, de que é este disfraz? Conta. Unos ogros. Uns sogros, pero dos... Tiene mucha hambre. E comen rapaces ou non? Comen de todo. Cuidado que estes sogros comen rapaces, mira, ai, como se agarra. Teñen medo estes rapaces, Non me asustes aos rapaces de Vila García. No, algunos. Son ogros vos, ti non te preocupes, son ogros vos. Bueno, pues nada, seguir desfilando, ¿vale? Veña, gracias. Aí, que é iso? Que pon aí? Rock. Que va a aguantar o desfile? Que somos? Que somos? Non sei, miranda, miranda. Joder, man. A ver, zorro, ao chollo, zorro. Porque eu non son da vosa, Ponte mo chollo, macho. Bueno, é que fai falta un barril de rock para aguantar o desfile ou que? Este é o primeiro, que temos dous máis atrás. Non sei. Ella me mira como si fuera un payaso. No que me intente arreglar, no tiene caso. Si no llega gato, dale tu regato. Si no la pide gato, vuelta si te quiere hablar. Me deja de mirar, pero vive como tú. México! ¡Ándale! ¡Viva ahí! A ver, pero familia de mexicanos, todas. Hombre, todos de México. Vos non viviredes en avión?
Que ali hai moitos mexicanos. No, en avión no. En México mismo. México, Sí. México DF. Propio. México propio. México propio. A ver, quen é esta familia? Ponte, preséntanos. Somos mexicanos que comemos a torros. Non me vas, marcho correndo xa, Agua, guate, agua. ¡Viva México, cabrones! Vaya chiva que tes, señora. Porque me picaba aquí. ¿Sabes qué pasa? Non me depilei e picaba. Vale. Estaba un pouco monte. Ahora no entroido non fai falta. No, ahora hai que andar a monte. A monte, non é como se leva. Donde hai pelo hai alegría. Donde hai pelo hai alegría. Hai de todo, home. Aquí Que tal? podemos aproveitar. Que tal o estades pasando? Que disfraz nos gusta máis? Home, de momento non vimos a todos, pero o mellor disfraz é o noso. O mellor o voso. Indiscutible. Non participamos, pero bueno, nos apuntámonos tarde. Venga, gracias. Veña, vos. Somos de barro, estamos un grupo feliz en tu día. De feliz en tu día. Pero que está, desde celebración de cumpleanos de quen? No carnaval. Ai, o carnaval está, o entroido. Está de cumpleanos, claro. Pero estades un pouco así despendolada, que ensinando aí as bragas e todo, pero... Claro, porque imos de bebés. Ides de bebés. Ai, xa dicía eu. Por eso estades así tan toras dun lado para outro. Claro. A ver, e cantos sodes neste grupo? Porque hai pequenos... 29. Cantos? 29? 29. Moita xente aquí, Moitísimo. Pasádelo ben en barro, A ver, e que temos aquí? O del bebés, hai tarta, hai pastéis, que máis hai? Piñatas, bolsas de regalos e caramelos. Moi ben, todo moi doce, non? Claro, Como os de barro. clarísimo. Moi ben, pois a seguir pasando ben, vale? Gracias, a disfrutar do entroido.
tal está sendo entroido aquí en Vilar García? Estáse moi ben, moi ben. Bueno, a ver, cal dos disfraces que estamos vendo lle gustou máis? Ai, todos eran bonitos, pero aquel, como se chamou que vimos da a iglesia de... A iglesia de Cunchas, non? Da iglesia, esa. É así parecida a que está lá na Toxa, que é unha capilla. Esa, unha capilla da Toxa. Aparte que eran uns traxes tradicionais aí feitos todos a man. Precioso, só lo que levaban posto, eso valía... Era precioso. Tiño o seu mérito, Dende Vilar García nos despedimos con infinidade de grupos como podedes ver e nos vamos a ir ao entierro da Sardiña en Outes, donde Fátima Rodríguez está ali para contárnoslo. Marca cada ano a fin do entroido e aquí en Outes é o seu día grande do carnaval. Estamos neste concello da comarca de Noia para vivir con todos os outienses o seu tradicional concurso de comparsas e o enterro da Sardiña. Comparsas que compiten neste concurso de Outes, a chamada A Fraga das Fadas. Contame, Carla, en que consiste esta comparsa que organizas? Pois esta comparsa consiste principalmente que somos unhas fadas, facemos un baile, fomos onte a Porto do Son tamén, no cal que quedamos segundos, pero bueno, hai que participar. Agora viñamos a correr para aquí, para a Serra, participar tamén, e todos os anos participamos, o ano pasado fomos de dragón chino, un dragón chino, principalmente polos nenos, a participar polos nenos. Pero vemos aquí que nesta fraga, nesta bosca, hai moitísimas fadas, hai tamén algún que outro duende, que sodes amigos, sodes unha familia, un pouco de todo? Bueno, familiares, amigos, máis ou menos é iso, concretamente. E que vos inspirastedes para o tema deste ano? A última hora. A última hora! Xurdiu así a idea. A última hora. Bueno, vemos que os disfraces complicados. Canto traballo hai detrás? Moito, moitísimo, moitísimo. Traballo de quen? Dos máis pequenos tamén? De todos, en general, todos. E o tema da coreografía, porque hai moitos que veñen aquí cun bo disfrace, pero a coreografía desta comparsa é moi complicada. De quen foi a profesora? Un pouquiño de todos, un pouquiño de todos. Te dedicas a un pouco algo do baile? No. Todo afición, non? Sí. YouTube. A ver se falamos aquí con algunha destas fadas pequeniñas. Hola, como te chamas? Nayara. Costouche moito aprender o baile? Sí. Era moi complicado, pero saíuche moi ben, Entre
das comparsas esta tarde aquí neste pabillón de Outes atopamos tamén os desleitados. Contame, Alex, esta comparsa de que vai? Pois nós somos a destilería dos desleitados. A destilería, que vindes facendo aquí? Nós facemos yogur de ervas, yogur de ervas. Yogur de ervas? De ervas, isto é todo autóctono do país. Usted non ve, non ve aquí, o malo que este é produto en elaboración. O produto final está aí. E depois nós metemos o suro do leite, poñémoslo a cuajar unha semana, e depois sale o yogur, é o yogur de ervas. Pero isto hai que patentalo, non? Está patentado, xa onde vas? Sí, miña nai querida, xa hai padre. Ai, pedidos, hai moitos pedidos hoxe. 100 caixas. Son para Trump. 100 a Trump. 100 caixas para que? Para os de Larsa? Para os de Blesa ou para que? Que van para Estados Unidos estas? Sí, o Trump que non las pideu, porque diz que ela... Pero que hai pedidos de todos os países, non? Sí, nós temos unha... Nós temos unha plataforma grandísima, nós repartimos a todo mundo nós repartimos. De feito, temos unha flota de camións, xa non sei, moito autónomo. Pero eu quero saber que ingredientes ten este yogur. É que ten a Coca-Cola, non sabe. Segredo. Aí reside o seu éxito. Aí está o éxito, mira, aí vai. Isto. Bótelle sal aí, bótelle xúcar. Non está ben a receita hoxe. Non, hoxe non sabe. Que mellorado. Choveunos moito en camiño e o chover descompensense os produtos. Choveuxe moito, entonces ahora temos máis cantidade pero menos calidade. Bueno, Alex, contame, quen foi a idea desta comparsa tan original? A idea, pois, é un poquinho aquí da nosa científica. Temos o laboratorio aí, que tamén é un poquinho que se... Hai laboratorio, que ten a súa parte química, cousa tamén. É o que se encarga un poquinho da calidade, nós queremos dar calidade ao cliente. Bueno, pensas que este ano pode haber sorte de levar un premio? Bueno, nós vímoslo para pasar ben, disfrutar que a xente, que os pequenos disfruten e que o povo disfrute tamén aquí en Outes cos nosos carnavales. Que proben un pouco o yogur. Aí vai, mira, este é unha maravilla, É unha maravilla. Hoxe neste concurso de comparsas de Outes porque o nivel está altísimo. Temos ata unha montaña rusa ou algo parecido, non? Moi boa. Sí, é unha montaña rusa. Como se chama a vosa comparsa? A Cola Loca. Explícanos o que é. Nada, pois vímolo andando por YouTube, quitamos unha idea e nada, pasamos moito traballo para facelos, pero bueno, ao final... Bastante traballo, vemos que cada un dos teus compañeros contanos que é o que representa. Vamos a ver, son como xente que vai nas festas, simula estar nunha montaña rusa, fixemos uns pés a parte do que é o corpo para que simule que está sentado e nada, parece que quedou bastante bonito. Bastante traballo, non? Sí, moito traballo. Estás aquí de Outes ou non? No, somos de Boiro. E que percorredes a comarca para presentar os concursos? Sí, andamos por todos os lados. Como sorte en algún? No, é que por ahora polo tempo tampouco tuvemos moito tempo de ir aos sitios, pero bueno, ben. A ver se hai sorte aquí en Outes. A ver se temos sorte. Estamos con Manolo García, concelleiro de Cultura e Deportes de Outes. Moi boas, Manolo. Hola, moi boas, benvidos. Como está transcorrendo este día tan especial aquí en Outes?
Bueno, como sempre, como todos os anos, o día forte é hoxe, o Enterro da Sardiña e este concurso, que son de disfraces, e sempre, normalmente este día, como parece ser que non hai por moitos sitios este día o mércores, nós sempre facemos o mércores, e sempre acode, sabedes, moita concurrencia, tanto de público como de disfraces. Este día da Sardiña é o máis importante aquí en Outes, por que ten tanta tradición? É por tradición, empezarmos así e creo que xa fai moitísimos anos que se veña facendo. O que si desapareceu foron as choronas, pero do resto seguimos todo igual. Con Enterro da Sardiña despois do concurso. Manolo, vemos que este ano o nivel está moi alto, non? Vimos aquí verdadeiras maravillas. Sí, a verdade é que o nivel, a xente o que fai son comparsas, grupos, para ir a moitos sitios e o normal é que veñan e sempre hai moito nivel. Son de todos, sabistedes, hai grupos de todo, tanto de pequechos como de personas con algunha discapacidade e sempre participan e fano pues, bastante ben. E estamos contentos, máis que nada, non só por este ano, senón sempre responde a xente. Xente de toda a comarca, non? Sí, de toda a comarca, inclusive de fora. Hai xente da Costa da Morte, da comarca dos Allas, da comarca do Barbanza, Muros Noia, ten moi boa acollida. E moitas actividades, ademais do concurso, haberá música, haberá chocolate, non? Sí, bueno, acabamos, agora estáse xuntando un xurado para puntuar, ao remate entregamos os premios, temos aquí a charanga Bebe Más, e despois queimamos a sardiña e tomamos un chocolate con churros alá no patio do colexio, e con eso rematamos despois queimando a sardiña. Venga, todo mundo. Dura de que pouco. E Carlos Vives, moi boa. Hola, boas. Que viñechedes en bicicleta ata Outes? Sí, viñemos en bicicleta desde Porto do Son. E por que a este carnaval de Outes? Para disfrutar un pouquiño máis deles. Me gusta vos, como se vive aquí o carnaval en Outes? Sí. Moi ben, vívese de maravilla, pasámolo en grande. A vos vindes do Concello de Porto do Son para presentarvos con que comparsa, como vos chamad? Orquesta Baia Cañeira. Un pouquiño de todo había, temas de todos os estilos e xente de todas as cidades, non? Unha orquesta totalmente variable, música para todos os gustos. Como foron eses ensaios? Divertidos, imagino, non? Sí, moi divertidos. De quen son as coreografías? A ver, quen é o artífice? Todos, entre todos poñemos o noso graniño de area. Sabes que pode haber sorte este ano que conseguiredes o premio? Non sei, hai moita competencia, pero xa veremos. Nos vimos a pasalo ben e xa está. Eso está asegurado, non? Sí. Pues moita sorte, gracias. Tras coñecer os gañadores do concurso de comparsas, chega o momento máis agardado, a queima da sardiña.
din boa conta desta maravilla de chocolate que ofrece o Concello de Outes a todos os que asisten hoxe este mércores de cinza, este día tan importante aquí no Entroido de Outes. Unha das responsables desta exquisitez é Flor. Moi boas, Flor. Hola, moi boas. Contanos o que nos contabas, cantos kilos de chocolate temos aquí hoxe? Hoxe temos... Litros, vamos. Litros, 300 litros de leite. 40 kilos de chocolate. E nada máis. Como se cociña para tanta xente? Pois con estas... esta é unha marmita que se vai introducido... leva agua, leva o gas se quenta ela, se fai ela todo. E depois temos a cociña máis grande, que é industrial, con as potas tamén industriales. Entonces así adelantamos. Levo 24 anos facendo. Só facían anteriormente nosas nais. É unha tradición antiga, esta chocolatada en Outes, non? Sí. O sea que moita sardiña, moito disfrace, moita comparsa, pero aquí o máis importante é o chocolate. Bueno, sí. A xente ven para iso. A xente, se fai frío, ainda moito mellor. O chocolate, tómalo moi ben.